festival que nace en Cartelle, que durante dúas edicións está ali en Cartelle chamando atención a nivel local, no ruido local, sobre o que é a importancia da figura de Carlos Velo, e tratando de que non se, de que bueno, na súa casa pois se convertía un pouco nun centro de referencia, non, para todo o documentalismo a nivel internacional. Eu solamente quero animarvos a que sigades facendo vos traballos, porque Galicia o necesita, e sobre todo saber que é importante que os novos xornalistas, os novos comunicadores audiovisuais e os novos universitarios en definitiva perciban claramente cal é o problema que temos hoxe, por exemplo, no ámbito rural, cal é a nosa historia, cal é a nosa cinematografía e cal é a nosa función social en todo este ámbito. Unha oportunidade de poder ver o que se está facendo en todo o mundo sobre unha temática tan especial e tan próxima a Galicia como é a ruralidade. O objetivo fundamental é, a través deste primeiro paso que damos con este convenio de colaboración con a Universidade de Santiago, co Concello de Santiago tamén, unha das nosas ideas é crear un observatorio sobre o mundo rural, un observatorio audiovisual sobre o mundo rural. Sorprendeu moito, e que di moito en favor de Carlos Velo, que nun pequeniño festival que leva o seu nome pois se presenten 200 traballos de todo o mundo, non? De países como Uganda, Xeorxia, Noruega, Suiza, moito sudamericano, moito de Brasil tamén, de Venezuela, por suposto, Argentina, México, moitos traballos tamén, aparte, por suposto, de España, Serbia, por exemplo, Reino Unido, Italia, bueno, moitos países que realmente pois non deixa de sorprendernos edición tras edición, vai medrando a cantidade de traballos que vamos recibindo.